este libro para a Navidad porque se chama A historia dos bonobos con lentes. A min gustoume porque era dunhas bonobas que recollían fruta para os bonobos. E 4 bonobos fóronse a estudiar inglés e cando viñeron as mulleres fóronse a crear un país que non lle deixaban poñer as lentes ni nada. Este recomendo por o Nadal, que se titula Unha familia normal. A mí gustoume porque comeron na piscina. Este conto titúlase Rosa Caramelo. Gustoume porque vai de uns elefantes que algúns son grises e outros son rosas. E tamén porque os rosas sempre estaban encerrados nunha valla e comían frutos e flores. E un día unha non quixo ser non se podía facer rosa e canto máis que poñía rosa ainda non facía rosa. E que sacou todo rosa e foi un dos outros. Este conto titúlase Maruxa. Gustoume porque había un vello que estaba acostado na cama que tiña fame e quería comer pan e dixo: rápido, rápido, faime o pan. Dixolle a Maruxa que a vella que se non comome o can. Rápido, rápido, fágocho se me vas a coller a farriña, a sal e a auga e a masa para aplastar. Adiviña canto te quero. Había 2 conexos que un quería saber canto quería outro e outro quería saber canto quería outro. O pequeno dixo que o quería hasta a luna. E despois o grande dixo que o quería hasta a luna. E despois o pequeno quedouse a dormir. Eso está. Imos cazar un oso. Unha familia foi cazar un oso, pero tuveron que atravesar erva, ríos, lama, hasta chegar a unha cova. Encontraron un oso e escaparon para casa. E se lles olvidou cerrar a porta. E logo baixaron e cerraron a porta e espetaron no fociño ao oso. Gústame moito este libro porque é dunha colliña que ten un ollo mal e vai ao lado que non debe porque ten que ir porque ve que o lado dos coellos brancos ten a agua limpa e crece mellor a erva. Gústame moito este libro porque trata dun paraguas que está triste e compra un señor do circo e ao paraguas parecelle que é un sol. Este conto chamase Contos para nenos que dormen de ceguera e a min gustoume moito porque ao final o pirata conseguiu salir da isla e non lle pasou nada malo. A min este libro gustoume moito por la estafa del Coliseo, porque uns cando querían atacar o plan non lle pudo salir ben e todos quedaron sin problemas. Este libro, Os Megatoxos, recoméndolo porque é moi interesante. Trata de uns nenos que empezan o curso e non coñecen a nadie, pero en un accidente tratan e as súas vidas mútuase e convértese en superhéroes. Este libro recoméndolo
porque é moi interesante porque fala de 4 formigas que van a facer unha misión en París, a capital de Francia. E teñen que atacar a un doutor que é un científico que quere ser o amo do mundo. Ola, este libro gustoume moito, chamase O diario de Greg. Trátase de un neno revoltoso que foi a xogar a neve cos seus amigos. Caeu nunha avalancha de neve e quedaronse atrapados na cabaña do seu mellor amigo. Despois fixeron uns xogos que lle gustaron e con eses xogos empezaron a escavar a neve e lograron sair da cabaña. Este libro titúlase La invención de Hugo e é unha novela gráfica, ten moitas ilustracións, recomendo porque me gustou moito e ten unha película en 3D. Queremos pedirnos desde un conto de Noel e de Capitán. Que se titula? María Fumada. A comprar café. Vamos allá. Os nenos de 5 anos vamos a pedir aos Reis Magos. O libro de Pitusa Semifusa. Porque era de percusión, de corda e de vento. A ver, este conto se titula No hace falta ambos y todos os animais tenen voz menos un. A jirafa ten un cuello largo y para pisar a cría y no hace falta decirle a nuestros padres con nuestras madres, a nuestras abuelas que le queremos, le podemos dar un abrazo, un bico o mirarle.